Estou vendo como unha especie de muralla xa desde lá de atrás. Non sei se son ruínas dun castro, si que tipo de fortificación subo. Todo eso que sigue por aí, desde lá está allá atrás, pasado ese tramo, é muro construído. Nesta parte esquerda están as serras. As vistas son impresionantes, impresionantes. A ruta estáse facendo chulísima, nada cansada. Empezamos polos muiños e despois atravesamos para aquí, para a Serra da Groba. Non se fai cansada para nada. Desde logo unha variedade de ver a ría da Arousa, ver a desembocadura do Miño, a ría de Vigo. Bueno, da Arousa ao Barbanza, tampouco hai que pasarse. As cíes, todo o rosal. Onde está este tipo de... Aquí tuvo que haber un castro, tuvo que haber algo, porque esta non é unha colocación normal. E sigue todo o longo. Aí xa que botar crema protectora, fai moitísimo calor. E aquí xa está o acantilado. Outra vez. Muralla defensiva, vamos.